Ola, criaturas, benvidos. Hoxe erguémonos ás 6 da mañá para chegar a tempo a esta parroquia de Tui, Villareis, onde Rosa nos espera para traballar. É a única muller que coñecemos en toda Galicia que traballa de cotío co seu burro. A agresividade destes linces está a complicar a súa convivencia en Marcelle. A súa integridade física está en perigo polo seu propio comportamento. O actor, reporteiro e humorista galego Rafa Durán preséntanos a súa cadela Gala e a súa tartaruga Concha. Un cancro está a esgotar coa esperanza de vida do cadeliño Lor. Poderán facer algo por el nun estado tan avanzado da súa doenza. Hola, Rosa. Hola, bos días. Que tal? Bo día, como está? Moi ben. Oh, Estou preparando para darlle comer aos animales. que debe ser unha das poucas cousas que faz sin o burro. Sí. Onde está Platero? Platero está aquí na cuadra. Vente, vamos. A ver, Platero, bo día. É mansiño, non? É moi mansiño, Mira, te xente aí... Non sei se son extraños ou son da casa. No, miña nai é máis o fillo pequeno, Eduardo e Carmen. Os iremos cortar a erva entre os tres. Vamos a poñer isto nas patas que é pa que as moscas non lle piquen demasiado. Ten as uñas perfectamente recortadas, Sí, porque as uñas ya as recortamos nós para que poida camiñar, porque senón pode camiñar. Como anda moito por o asfalto, Sí. o vir co carro cargado non... Resbala. Exactamente, entonces, pues a mí non me gustan as ferraduras. Alta, Chuli! Veña, anda. Alta! A ver, como é a cousa? Mira, esta hora... Pero con cuidado porque ás veces pensamos que as uñas dos burros son como cemento, que non doen, non? Sí, quieto, ves? Mira. Oyes, él está molesto tamén porque, mira, aquí hai pedras. Sí. Entonces, se non lle tocas, xa buscaron un sitio e non pasa nada, pero se llas moves, é como a nos. A ver, Plati, xa está, ves como non era para tanto? Eu pensaba que íbamos coa guadaña, eu xa estaba temendo que outra vez me tocaba coller a erva como tantas veces no programa. No, espérate, para ti levo outra ferramenta millor. Oye, isto de andares así todo o Pasa que día... eu son un pouco flexible, ves? Ah, pero- Non chego, non chego. Tranquilo, porque cando pilles un dedo verás como doblas bien. Bueno, pues nada. Bueno, está todo. Bueno, falta Subes, outro, non sei se Chispi. iba... Vamos? Non será moito peso para burro, non? Vale. Non vai pesar máis a erva que a ti. Quita dai a corda e colla, non? Ah! Se non xa me dices, Ah, no, espera, non espera, vas a que vou hacer conducilo de mucho. verdade. Claro, entonces que pensabas? Nada, non fale que este xa vai, espere que agora falamos. Bueno, pues nada. Vamos ver si chegamos ben. Veña. Si que chegas ben, ti conduce, o que tens que facer? Bueno, vamos a ver como... Hoxe estamos en Marcelle para ver que problema teñen estes cachorriños de lince. Ah, xa fixo Manolo a separación esta. Sí. ¿Dónde Ya. está Esca? Ahí lo tenemos. Que es el que mordió a los otros. Claro, Sí. como os outros dous. Sí, rabudo, sí. Ahora ti só aí. Temos que facelo así para que non perda contacto visual con eles, se habitúa a eles, e a ver se dentro unhos días conseguimos que haxa paz. Os pequechos deben estar separados porque o maior sempre está a pelexar con eles. Ui, están enfadadísimos. Ay. Ai, o que odor. Ben. Estas pelexas é imposible de poderlas controlar. Sí, de hecho, Non deixan de ser unha especie salvaxe. Teñen que... Entre eles, por moito contacto que teñan con nós, a relación entre eles ten que ir crecendo co tempo. Incluso en Doñana tuveron problema co lince ibérico, tuveron problemas de que algunhas camadas non salían pa diante porque había un cachorro dominante que lle provocou incluso fracturas de cúbito radio aos irmãos. Houve moito problema. Fíjate que ferida ten, Está supurando un montón. unha mordedura do outro. Vamos a facer as curas logo. Venga. E o meu dedo tamén. Vale. Vaya, xenio! Como non acouguen vai ser imposible facerlles as curas. Ya paso, ya paso. Vamos allá. Ya está, hombre. Ya, Que te gustan los mimos. ¿Qué vamos a curar? Claro, ¿verdad? ¿Verdad? Venga, vamos a curar. Ai, eu xa sei que non hai biquiño. A ver o biquiño. Ai, outro máis grande. A ver, outro máis grande. Estás tristiño. Tes dor, tes doiriño, sí. Doiche moita patiña.
Pois sabes que pasa, Lor? Que vamos a cambiar de veterinario. Vamos a ir a un veterinario novo a ver se que nos dá coquetitas. Que estás pachuchiño, isto non vai ben. Vale, meu amor, isto non vai ben. Ah, sí, meu can. Mira, xa queda a Luna mirando para nós. A Lor diagnosticáronlle cancro hai un tempo. As esperanzas de que o supere son prácticamente nulas. Pero Teri, a súa dona, quere esgotar todas as posibilidades, cando menos para evitarlle sufrimentos innecesarios. Hola, bo día. Mira, traigo aquí este canciño. Que corazón, como se chama? Chámase Lor. Hola, Lor. E vai para 13 anos. E resulta que empezou a salir aquí na patiña un bulto moi grande, non? Entonces levei nun veterinario e cortoullo. Sí. Pero ele está mal, está triste, non come. O que deberíamos facer é unha punción, é dicir, unha toma de células para que as podamos ver no microscopio e podamos determinar con quen estamos tratando, é dicir, que tipo de tumor é, que grado de malignidade pode ter ou non. E está un pouco ulcerado. Notas que lle doi a pata? Notas que lle doi? Doille porque incluso anda cosio. Moi ben, mira, que non está doendo nada. Bueno, pois agora vou ao laboratorio e vamos a preparar a mostra, da? Vale. Oi, que? Platero, ti sabes por que choran os crocodilos? Ti non choras moito, verdade? Esa é a pregunta do día. Por que choran os crocodilos? Será de pena? Por que choran os crocodilos? No tengo ni idea, desconozco el comportamiento de los cocodrilos. Los cocodrilos choran. No lloran, está claro. Para comerse as vítimas choran, pero non porque teñan pena, ¿eh? Porque tienen hambre. Casi que no, ¿eh? ¿Por nada? Serán que están tristes. Por el agua, por la sal del agua. Tienen unas hormonas y atraen a las hembras. ¿Por qué dejó quedar un novio? Porque echan de menos a su mamá. ¿Dónde está tu cariño? ¿Tú sabes por qué lloran los cocodrilos? ¿Por qué choran? O que está contaminado el río. De risa. ¿Por una espinita que tienen en el ojo? Y nada, no acerta a nadie. E logo, por que tes o burro para estas cousas? Porque non teño carne de conducir. Ah, mira, como a min. Xo, espera aí. Alejandro, por favor, báixate un momentiño que leva isto moi adiante, vamos ya a arrimar para atrás, senón el vai moi... Este saco unhas confianzas que subiu o colo e todo, Pero non cho regalo nin cho vendo, Non, eu non pretendía tampouco... E que pasou entón? Artículo de lujo. A ver, Plati, vas cómodo? Sí, isto xa está. Xa. Platero, ti cando non esteas cómodo, ti... tes que decir, por exemplo, como dice Carmen, facer algo coas orellas, o que hornee, non? Ti quéixate, sube outra vez. Sí, sube, que te leva. Sí, Non che cobra o villaxe, Imos chegar a unha estrada... Sí, ahora chegar xeral, ali... pero, home, isto vai ser máis complicado, non? Mira, por aquí ven... Alejandro, que non nos pagan. Xa, poden respetar, pero non sei, Pase. Non, medo non teño, é o cubo que xa se resente. Ah, pois agora prepárate. Como que me prepare? Vai ser peor? Vai ser todo así, con pedra. Dereita? Sí, ahora dereita. Xo, vamos ir a cortar aquí a alfalfa. Entón, mellor, quitámoslle a todo Non isto, lle imos quitar nada porque en cuanto empecemos a apañar, xa empezamos cargando. Ah, vale, como queiras. Porque senón vamos comer aquí hoxe. Pero eu pensaba que a erva xa estaba apañada. Pa que queres que te trouxen a... Sí, tamén é verdade, pero eu pensaba que algo xa estaría apañado. Mira, ahora cortamos. Os millos dejámolos. Que difícil mo pos. Non che puño nada, mira, tú pos a man arriba, mira. E darlle con isto así. E sempre tiveras burros tan mansiños como o Platero? Ah, non. Normalmente son dóciles, pero... Bueno, uns máis, outros menos. Ese, mira, lotes. Non ten comida e mira que quieto está. Bueno, sí. Empecemos por Nala, que está un poquito máis tranquila. Tranquila, aínda non está. Pero hai que intentalo de todos os xeitos. Ya lo sabemos. Te duele un montón, ya lo sabemos. Toda esta zona, verá que está inflamada. Sí. Bueno, esta tiene un montón de agujeritos por los colmillos de Scar, La ha puesto como un colador. Míralos. Fíjate. Son cortes limpios. Esto pica un poquito, pero se pasa enseguida. Ven, Nala. Muy bien, Nala, te estás portando como una campeona. Bueno, parece que xa non ten tanto pus.
Aquí ainda ten unha boa pelota. Sí. Mañá temos que volver a facer a ferida ás curas todos os días. Nala xa está lista. Que malo pasou. Pero é Simbao que está máis grave. Por moita dor que teña, urxe facerlle as curas. Eso es buena señal, ¿no? Sí, ten que salir todo o pus para fora. Imaginadevos na natureza esta ferida é fatal. Porque isto é unha infección que se vai a perder articulación, bueno. De hecho, no apoya la pata. Con esta cantidad de pus, cando empieza a salir así ahora tanta sangre, vamos a deixar que vaya madurando esto. Bueno, isto xa é outra cosa. Un par de días sin apoyar la pata, pobriño. Menos mal que ten a José e a Esther para cuidalo. Se lle chega a pasar isto en estado salvaxe... Mañana más. Ya pasó, ¿ves? Como no era para tanto. Vale, ahora con tus hermanos, ¿vale? Bueno, Lor, Teri, mira, a citoloxía estános informando que o que ten é un mastocitoma. Indícanos que hai un alto grado de mitosis, é dicir, diferenciación, estáse reproducindo moi rapidamente e hai células máis pequenas, máis grandes. Entón, isto quere decir que é un tumor de grado 3, indiferenciado, con alto poder... Moi malo. Maligno, efectivamente, maligno, e además está no estadio 3, porque ten esta metástase, esta media mazá que notamos aquí debaixo do pelo, é dicir, que xa migrou este tumor de aquí a aquí. Entón, este tipo de tumores requiren un tratamento farmacolóxico, quimioterapia. Pero van a operar? Non se pode operar, non se pode tocar este tumor. Isto vai a quedar así? Non, ca quimioterapia o que intentaremos é que disminúa, incluso que poda desaparecer este tumor. E dolor? Se ten dolor, poderemos poñerlle parches de morfina, poderemos poñerlle un tratamento para que non teña dolor. Estamos no século XXI, que non é totalmente absurdo pasar dor. Porque hai, claro que non, nin debe. Antes de plantexarnos a quimioterapia, hai tamén que ver como está o resto dos órganos abdominais, unha ecografía abdominal e faremoslle tamén unha analítica sanguínea. De acordo? Pobre Lord, acaba de confirmarse o seu diagnóstico. É o peor que lle podía pasar. A única alternativa é empregar algún tratamento que mellora a súa calidade de vida. Xa sei que é un momento delicado para vos. Dixeron vos que a única alternativa que había era a eutanasia. E agora parece que estamos intentando ver se hai algunha outra salida. Empezarás a notar que vai ter máis ganas de comer, que vai estar máis contento, máis animado. Sí, porque agora anda tirado por toda a casa. Claro, agora está él... Non quere nin comer, sabes? Hai unha porcentaxe de éxito e hai veces que tamén podemos fracasar, pero hai que intentalo. Sí, claro. Se ti queres, claro. Home, a ver, como non vou querer, se é Lor. El Lor de casa, el Lor. Como antes estivo bastante oculto de nós, e non podemos presentalo, agora Chispi vaise facer protagonista desta presentación da sección Famoso con Mascota. Neste caso imos coñecer as mascotas de Rafa Durán, o metre de Comando Chef. Pois eu chamome Rafa Durán, son o metre de Comando Chef da Televisión de Galicia e esta é a miña cadeliña Gala, que ten 9 meses agora mesmo. É unha mestura de Yorkshire e Schnauzer, un Yorkshire que lle chamamos. Gala ten 9 meses e cando tiña 7, como todas as cadelas, tivo o primeiro celo. Resulta que, como lle pasa moitas, tivo un embarazo psicolóxico. Tivo un dinosaurio e despois un osiño panda. Criou os dous, verdade, Gala? E o que nos dixo a veterinaria foi que tiñamos que darlle tortilla francesa con perexel. Tortilla con perexel, non me preguntedes como, pero córtase o leite. E dende entón, pois, temos que guardarlle os bonecos todos que ten na casa. Ainda así, como anda ca tartaruga a voltas, pois a veces cuida como se fora a súa cría. Coa tartaruga con Concha levase bastante ben, o que pasa que Concha xa ten 16 anos e pasa un pouco de Gala. A pesar de que lle ataca, o que fai máis ben é encariñarse con ela, dase volta e túmbase sobre ela, non lle traba nunca. O amor aínda non, é moi noviña, ademais ata que teña máis ou menos 2 anos non temos pensado que teña noivo. Eu que estou vivindo entre Madrid e Galicia, pois que estou viaxando pois por traballo, cuéstame bastante desprenderme dela, pero é dos poucos amigos que non che garda rencor cando tardas en chegar, cando non chamas polo traballo, porque estás ocupado, e sempre che recibe cun abrazo.
hai un rato que Rosa me deixou aquí só. A mí esta técnica de deixarme traballando xa me parece un pouco sospeitosa, Xa decía que me deixaras aquí só? No, xa vou agora pondo aquí. Home, pois xa está ben, E Platero pode andar ben por aquí? Sí, sí. A ver, bonito. Como estás? Bueno, ele está estupendamente, que non traballou nada. Millor que nós. E aquí vai comer un pouco agora, non? Vamos máis para ali abaixo. Mira, ¿Qué? Por que esta está algo dura? Por que esta está algo dura? Ah, non queres? A tua nai está dicindo a ver se non o deixas detrás, pero ti preferes que come unha erva un pouco máis blandiña. Claro, porque... O mimas moito, Rosa. A ver, a ti tamén non che gusta o pan duro, non? Home, non. A despacio e buena letra. Sí, sí. A cousa é saber facelo. E non lle poña los dedos diante, No, home, non. Mira, isto dáselle porque lle alimenta máis que esta erva. Entonces, sí. Pero son millos entón máis pequenos dos que non ainda non medraron moito. Sí, son dos que estes non valen. Porque no medio dos grandes sempre hai que sacar algún. Claro. Entonces estes, como son máis cativos, pois dáselle aos animales. E lle gustan. Gustan, É como unha golosina para eles. O eles. mismo. E se estuveras pijiña, ui... Alejandro, vente que vamos a ir a cargar, porque eu creo que xa lle chega. Pois mira, casi que o agradezo, Xa estás cansado? Sí, a verdade é que sí, para que che vou engañar. Ti dirás, pois vaya negocio que trouxen aquí, non? Ven. Por aí. Ai, oi, que pisotón. Ai. Un poquito, no, aquí estás perfecto. Mira, xa me dixo desgraciada a zapatilla. Mira, o Platero tamén quere cargar, No, o Platero está cargando, está. Sí, está cargando. Comes despois, listo. Estamos quitando traballo? Sí, seguro, pero todo para a panza, despois non quere andar. Veña, imos, Platero. Scar está agardando polos seus irmáns. Xa os bota de menos. A ver se unha vez que estean curados empezan a levarse mellor. Bueno, Scar, cariño, ya estamos aquí. ¿Nos has echado de menos o no? Te traemos a tus hermanitos para que se curen. ¿Qué pasó, Scar? ¿No has visto qué hemos tenido que hacer? Bueno, os vamos a dejar un ratito y os traemos la comida, ¿vale? Que hoy habrá novedades. E o pequecho quere estar cos demais. Menos mal que hoxe é un día especial. Pasará de tomar só leite a comer carne. Que tal o levará? Toma, Esther, con eso. Bueno, a ver, que tenemos una sorpresita para ti, ¿eh? A pesar de todo, mira lo que te hemos traído. A ver. Para ser su primer día de carne, está un poco enfadado hoy. A ver, mira lo que tienes en el plato. A ver, ¿tú has visto? Parece que le gusta, ¿eh? Sí, pero come bien. Parece que non lle disgusta a súa nova comida, Sí. La bandeja todavía no se come. Tú todavía no. Trae un poquillo de leite, sí, que non pode ser tanta carne de golpe. A ver, tu segundo plato. Ahora esto le vas a ver a poco, claro. Sí. Nada, si tú todo lo que sea comer... Que lambón. Xa podía deixar algo para os seus irmáns. A ver se lles gusta. Con eso. Ya, el plato es un poco grande para vosotros, pero ya veréis cuando lo oláis. Mira, no os enfadéis. Me parece que es un pouco pronto, verdad? Bueno, tamén están como están maliños e non teño moita gana. Iremos probando estes próximos días. Esperemos que nos próximos días recuperen o apetito. Aínda están un pouco febles. Agora imos de poñer a vía, porque sabendo que ten analítica moi ben, unha analítica perfecta, pois podemos xa empezar coa quimioterapia. Menos mal, xa poden empezar hoxe mesmo coa quimioterapia. Aínda así, Teri está moi afectada polo que padece o seu canciño. Vale, bueno, pois nada, marcha se queres, e quedamos... Vale, veña. A ver, Laura, veña. Tens que ter un poquinho de paciencia, Imos poñer... Poquinho a pouco... Que asustado está o canciño.
Pero pode estar tranquilo, isto vaille servir para mellorar o seu estado o tempo que lle quede. Vouche explicar agora a medicación que lle tes que dar. É moi sinxela, vale? Consiste en parte de quimioterapia, que é un comprimido cada 12 horas, vale? Despois imos lle dar o oncoprotector... Aí ven o seu Lorc. Teri xa non pode atender a nada máis. Toma. Llorastes. Imos facer curas na pata diariamente, 2 veces ao día, de acordo? Vémonos cada semana. Podo lle dar igual sí, o caprichiño de rigor, podo lle dar. Coa quimioterapia el pode adelgazar e iso non o queremos, vale? Vale. Moi ben. Terás que facer entón esta vendaxe, acórdate, 2 veces ao día, que este sempre moi limpiño. Sí. Haberá que esperar un par de sesións máis para ver se é efectivo o tratamento. Vas estar, eu que espero que moi contenta, tanto ti como a él. Eso que quero, porque polo menos que viva un poquinho máis, claro, porque... Claro, que viva millor, que viva millor, queres darlle, bueno, pois unha esperanza de vida un poquinho maior e, sobre todo, unha calidade de vida. Calidade de vida, bueno, que tire para diante, que é o que ten que facer. Por que choran os crocodilos? De pena. Claramente de emoción. Sí, porque vivimos un momento de moita emotividade. Por non ter pálpebras, tía. Porque lle molesta a claridade. Porque lle doen os dentes. Non. Ao masticar. Ten sentido. Porque choran por nada, lágrimas de cocodrilo. Sí, pero no sé por qué viene, no sé, refranero. Joder, que chubes esto. Pues ahogan el agua, non sé. Por unha dor intensa. Porque lle entra agua nos ollos. Cando matan a alguén ou algo. Teñen unha ferida. No. Para defenderse. Pues creo que o lín alguna vez, pero non me ven agora nada. Estou canso, Estás canso? Sí. E os cans todo o tempo en riba do carro, de vixiantes. Este can que está por aquí, Tim, decías que se chamaba, non? Como se leva co burro? Porque os pequenos xa vemos que moi ben, pero este... Con el tamén. E podemos velo? Pois se el quere, sí. Tim, ven, anda. Ven, Chuli. Ven, pobriño, ven. Tim, ven. A ver, dalle un bico ao platero ou non? Ás veces lle dá bicos? A veces sí lle dá bicos. En todo caso se celan. Dos alumiños que lle das ti. No, porque si se cela... Ai, mira. Miras. É unha escena ben tenra, Tira para atrás, metendo aquí, e vamos a encherle a comida ali aos animais. Pero pincha pouquinho, senón tens que facer moita forza. Si, o que pasa é que agora xa pinchei isto, era o que estaba pinchado. Claro. Ala. Tampouco tarde tanto tempo, No, que va. Onde queres que poña? Vamos meter ali no perseo aquel. Moi ben, a ver. Vou facer músculo hoxe. Bueno, que? Se ve ben, Aquí o espectáculo. Claro que sí. Hai que ver. Sí que podemos comprobar que as ovellas, os años e o burro conviven perfectamente, Isto ten moito que ver coa forma de dedicar os animais que tes ti. Ou non? Non sei, eu penso que sí. Sí. Ti te dedicas moito a eles, os educas, os mimas, os aloumiñas todo o día, e claro, por iso se levan ben entre eles. Que tal, Esther? Como están? Bueno, parece que Nala está bastante mejor, Despois dunha semana, os pequenos linces atópanse moito mellor, aínda que agora están todos separados. Pois vámonos ter que deixar separados, porque senón se nos van volver a pegar. Ademais, a medida que van collendo máis actividade, van collendo forza muscular, cada vez este comportamento entre eles, de agresión entre eles, vai a ser cada vez máis intenso. Este tipo de cierro que fai é que están moi próximos entre sí, siguen tendo certo contacto físico para evitar as agresións. Scar e Nala xa comen carne, pero ata que estea totalmente recuperado, Simba non se comportará con normalidade. Simbita, a ver, hombre, que pasou? Simba vai un pouquiño máis retrasado na curación da patiña, porque tamén foi a mordedura máis fastidiada, pero xa observamos que anda intentando trepar polo cierre, polo tanto, que vamos en proceso de millora. Podemos intentar cogerle a ver como anda la heridita. Pobre Simba, malia que mellora a dor non remite, non para de berrar.
Todo este manexo que parece que é moi traumático para eles, pero sí que é bon para eles que estar habituado a que lles den de comer un cuidador, que pase a xente a velos a unha distancia cercana, entonces van a estar máis confortables e menos estresados, que é do que se trata toda esta manipulación. Muy bien, Simba, encontraste la carne. Bueno, van a crecer estupendamente los tres, ya verás. Aínda que ao ter contacto con eles dende pequechos son un pouco máis sociables, non hai que esquecer que son animais salvaxes e se comportan como tal. Fíjate que contento está ahora, que animadiño está. O certo é que xa parece outro. Terry e o seu home non dan creto. Como mellorou o seu Lord? Non lle ves os olliños? Está moito máis animado. E se vamos á calle? Vamos a calle. Queres ir? Veña, vamos. Non ves que contento está? Veña, vamos. Vamos a Carmen, ala vamos. Compara como estaba antes e agora, Gusta che vir aquí, gusta che vir, non? Pero mira, se ahora está moi bonita. Aquí se lle pasan os males. Sí, pero é verdad, Xa podedes pasar. Xa pasamos, vale. Veña, pois vamos a Carmen, non? Vamos. Veña, ahora. A ver, Loriño. Bueno, estamos todos moi contentos. Primeiro estás contento ti, verdad que sí, que cambiou agora de carácter? Pero mira a cara, Carmen, por Dios. Mereceu a pena, mereceu a pena. Bueno, a ver, punto 1, que está moitísimo millor, está moito máis animado, vos tamén estades máis animados. Míranos. Consecuentemente, estupendo. A mellor anótase. Claro que sí. Desapareceu totalmente a metástase. Desapareceu totalmente este tumor, non ten absolutamente nada. Este recuperou a pel. Sí, pero mira, non ten dor. Mira, está moitísimo máis pequeno. Máis pequeno, ademais ten piel. Sí. Que non tiña, nin podía poñer a patiña, acordaste que non a tiña unha dor insoportable. Está feliz, Carmen, estou flipando. Que pena non haberte encontrado antes, porque isto... Que ben está a resultar o tratamento. Menos mal que deron con Carmen, e así, polo menos, Lord non terá que pasar dor e poderá gozar máis tempo coa súa familia. Pois agora un tempo para acostumbrarnos ao que nos vai a vir, pero xa de outra maneira. Claro, non sabendo que vai a pasar o que vai a pasar. E sabendo que fixemos o que se podía facer, que polo menos... Tamén é unha demostración de que todo é posible. Claro, pois sí, porque isto era xa para... Os animales tamén podense dar tratamento. Damos unha última volta pola rúa para saber cal é a resposta da xente á nosa pregunta do día. Por que choran os crocodilos? Por que choran os crocodilos? Necesitan hidratarse e a salir da auga empezan a chorar. Pois están sempre na agua. E cando non está dentro da agua, tenos secos. Amigo mío. Tedes mágoas de cocodrilo vos? No, elas non. Elas non. Hai quen chora porque non lle chega a renda ao fin de mes. Cuando son lágrimas falsas o de mentira, como muy facilonas. Que tengan los ojos húmedos no quiere decir que chora. No, es un llorar fingido. Qué interesante. Esa lenda de que os crocodilos choran ou comer as súas presas porque lles dá pena, pois non é certa. Realmente o que pasa é que as glándulas lacrimais están tan preto das glándulas salivais que se estimulan ao mesmo tempo. Ai, que mimoso. Este está como a min, famento xa. Estamos esperando a ver se chega a comida porque os